Benvidos amigos e amigas ao primeiro programa de Compostela Sonora, un espacio semanal pois onde trataremos de dar visibilidade á realidade sonora e musical que está acontecendo aquí en Compostela e na súa comarca. E hoxe, aquí no noso primeiro programa, pois temos unha convidada de luxo. Non se trata dunha convidada calquera, senón que se trata de Nastasia Surche. Benvida, Anastasia. Moitas gracias, Saúl. Que tal? Que tal estamos? Moi ben, pois aquí. Moi ben. Sí. Aquí neste ambiente relaxado que temos aquí en Compostela, que está aí, como non, así un pouco chovendo, pero... Sí. Bueno, facía falta. Facía falta un poquinho, non? De chuva. Sí. Que fai Anastasia Surcher? Bueno, pois eu estou metida en... dentro do gremio musical, digamos, en varias vertentes. Por unha parte, teño o meu proxecto musical, que, bueno, pois un disco que lancei a finais do ano pasado, bueno, co que estamos pois de xira dende fai xa pois todo ese tempiño. Tamén estou metida en, bueno, en outras vertentes dentro do, como decía, do gremio musical, dende clases de canto, masterclass a coros, algunhas outras actividades relacionadas coa voz, que é o meu instrumento, aínda que tamén me acompaño e compoño co piano, pero a voz é o instrumento co que fago carreira. A voz de Anastasia Surcher, que, claro, ese apelido, comentabasme antes, que de onde ven, de onde ven? Bueno, eu son suiza galega, nacín en Xenebra, na parte francesa de Suiza, e, bueno, pues, teño na miña familia pues, rama alemana, suiza alemana, a metade galega, os meus avós eran daqui da Terriña, de Ortigueira e de Cambre. Entón, Surcher é o apelido pola parte paterna e é suizo-alemán. Entón, bueno, a castelán, sempre digo que o que está escrito é o que hai que pronunciar, Surcher. Xa logo, se hai curiosidade e se quere aprender no seu idioma, que é o alemán, o suizo-alemán, sería algo así como Zürcher. Ou Zürcher, según a... Zürcher. Contanos así un pouco, a quen vai dirixida a túa música? Bueno, pois... A ver, é unha música bastante, diría, asequible para diferentes públicos. Sí que hai unha vía, unha vena, podríamos decir, moi de neo soul, de así músicas máis negras englobadas dentro da generalidade do estilo. Hai bastante música do mundo, bueno, son así as vertentes que quizás penso que máis me definen. Entón, digamos que non é un estilo pechado. Polo tanto, eu creo que é aberto... pois dende xente máis adolescente, que lle gusten esos estilos así un poquinho máis, pois eso, urbanos, de alguna maneira, e logo, pois, quen disfrute da música na súa, bueno, na súa pureza, quizás. Ata onde queres chegar que a túa música? Bueno, en primeiro lugar, os corazonciños dos seres humanos, eu creo que o obxectivo e o destino máis bonito, non? Que a música e a arte sempre é había unha das vías máis sinceras para, bueno, pues para conectarnos todas e todos, para vivir momentiños así sinceros. Entón, pois, si chega aos corazóns e as almas, eu feliz. E logo, pois, sempre digo, si podo recorrer o mundo compartindo todas estas cancións, claro. Pois, chico, alegría. Alegría para todos e para todas. Estiveches, eu sei que estiveches noutros proxectos anteriores, bueno, como moitos dos artistas, pois chega un momento no que deciden pois crear, digamos, o seu propio rollo. E ti decidiches pois, non, apostar así un pouco por qué? Bueno, como diste, é como un paso penso natural na carreira. Entón, pois si sí, estiven en varios proxectos anteriormente a este, dende o coro da Ra, que é un coro moderno de aquí de Santiago de Compostela, dirixido por Ramón Bermejo, que é unha gozada de proxecto, e a verdade é que estiven moitos aniños aí metida como corista e como solista tamén. Estiven nun proxecto tamén superinteresante de músicas do mundo, chamado Rastrexos Project, con tres compañerazos. E, bueno, pois, entre outros, non? Tamén estiven en Madrid vivindo 2 anos, nos cales me formei, e estiven en moitos proxectos pois, de improvisación vocal, teatral, e todo o que ten que ver coas artes escénicas en sí, superenriquecedor. E, bueno, tamén sempre todo iso compaxinado coa composición pola miña parte, sempre foi unha vertente, bueno, que fixo, fai parte da miña vida. Entón, pois, recoller todo o material e
cando chega o momento oportuno, que tamén a vida ten as súas etapas, que é o bonito tamén, e cando chegou o momento de, pues, de botar a voar, pois chegou o My Flight. Moi ben. Porque ti eres a compositora das túas cancións. Sí. Entendo. Sí. E como che gusta compoñer? Tes algunha receita que nos poidas dicir? Ou cada tema, cada canción, pois, sai a voar dun xeito diferente? Depende un poquinho. Sí que é certo que a hora de compoñer, facendo un pouco retrospectiva, o primeiro que establezco, digamos, son as melodías. De feito, sempre o último, a última parte, é as letras, e encadrar dentro desas melodías e dentro desas líneas, pois, as letras que van co tema que quero falar, que me encaixen, aí está todo o meu traballiño de atopar as palabras e todo para que me encaixen na melodía, que iso quizás sea o máis claro que teño dende o principio. E logo, pois, as dúas cousas, por unha parte que a inspiración che pille traballando, por suposto, e tamén que a inspiración che pille en calquera sitio, en calquera momento. Tes así algún tema do disco que bueno, que temos aquí? O disco de My Flight. Sí. Canto tempo levas así xa con el de xira? Pois mira, o disco lanzámolo a finais de novembro de 2015. E pois basicamente dende o 1 de decembro de 2015, que foi o primeiro concerto aquí en Santiago de Compostela, na Sala Capitol. Fixemos aí un estreno en toda regla. Eso, capaz de sacar esto. Sí, eu tamén saco por aí. Está aí, está todo, vese que super curradiño, eh? Está mimado. Sí, está mimado. Porque eu sei que ti neste disco fixéchelo a conciencia. Sei que te sacaches esa mochila de pesos de diferentes estilos, de idiomas... Douche un pouco igual, ti fixeches o que quixeches facer. Sí. E iso, na actualidade, non é moi difícil de conseguir, non? É difícil de conseguir hasta que decidamos que non sexa así. Creo que a liberdade, e sobre todo artística, é o máis interesante nas artes. Na vida en xeral, digamos, que cada un sexamos, sempre o digo, auténticos, e que aportemos o que temos que aportar. Para ser copia e pega os uns dos outros, sería moi aburrido cando pasan estas cousas, dende o meu respeto sempre. Entón, bueno, pois arrisquei e dixen, pois vamos aquí a soltar a todo e todo. Entón foi feito en liberdade creativa completa, sempre, por suposto, coa máxima da coherencia, da calidade e de ter un traballo ben feitiño, pero liberdade, por suposto. Tes así algún tema dentro destes 14 cortes que vemos que hai aquí, non? Tens así algún tema con que teña así algún cariño especial ou simplemente o cariño especial é o propio fillo, non? Bueno, é un fillo, sí que é un fillo musical, pero a verdade é que é moito traballiño e é maravilloso, moi enriquecedor. Home, todas son especiais. Sempre o digo, Voar foi a primeira canción que presentei do proxecto, é a única en galego, entón xa de por sí xa é especial. Hai un tema tamén que é quizáis o máis personal, claro, todo a onda do disco fala un poquinho de pois dese crecemento, non, de alma, desas aventuras de vida terrestre, esas emocións e todo o que vamos aprendendo, que vamos atravesando e recollido nesas cancións, musicalizado. Entón son temas a vez persoais, porque son vivencias, pero a vez tratados dende un punto de vista completamente colectivo e universal, que guai tamén que cada un pois lle aporte e o poda levar a súa primeira persoa. Quizáis o tema máis persoal do disco é un que se chama PNR, que son as iniciais de Pablo, Anastasia e Román. E, bueno, pois é unha oda, unha homenaxe aos meus dous irmáns, a Pablo e a Román, que, bueno, pois nesta vida nos tocou unha relación un poquinho a distancia, un está en Suiza e outro está por aí de viaxe. Entón, pois, quizáis sea a máis persoal e é así moi íntima, con un ritmito así moi, moi chulo. Anastasia, contanos en que proxectos, en que ideas andas metida últimamente? Que esperamos de Anastasia? Bueno, agora estou xa de pleno metida tamén no segundo baby, que falábamos antes do segundo fillo, que chegará para finais deste ano, para outoño e inverno do 2017.
Entón, bueno, pois, aproveitando esa onda, boa onda de inspiración, de creación e de traballo... Porque eu sei que estás ben rodeada de dous pedazos de músicos. Estou. Que estades aí xa cos temas da preproducción, estades aí a tope, non? Sí, con Adrián Saavedra, que con que estou facendo este disco, e logo no directo tamén está Narci Rodríguez, que ele está na parte dos beatbox, e as guitarras e todo iso, que tamén, por suposto, estará no segundo disco, con máis cousiñas, así que estamos pois metidos a... Pois xa estamos impacientes por coñecer ese segundo disco. Bueno, pois ata aquí chegou o primeiro programa, coa grande Nastasia Schurcher. Moitísimas gracias, de verdade, por vir. É un placer. Moitísimas gracias por estar aí e vémonos no seguinte programa. Yeah. Aburiño.